Doa, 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 era costureira, o doa traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa, era poeta, doa, doa, cuidaba da besta, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari se quedaba na casa, cuidaba de todo, se iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Canto máis que agora vivíamos hai ben poucos anos ao ritmo ancestral da natureza. Era o ritmo do sol e da lúa, da semente e da seitura, do verán e do inverno. No fuscolusco do outono había que prepararse para a invernía. Era preciso abastecerse de leña para se quentar e de alimentos para comer. Non había supermercados. Non quedaba outra que ter a comida fresca na despensa. Nas portas do inverno matábase e salgábase o porco, que garantía comer quente durante os días máis duros do ano. Por iso, o día da matanza era unha festa, a festa da supervivencia e da fartura. Se alimentaba, se levaba a pasear por algunha congostra ou algún lugar da aldea e de pronto un día iban a matar. E antes a ceba era moi natural e estupenda, porque se daba produtos naturales, como eran as patacas pequenas, as castañas e maínzo tamén. Para vender, se chovían sin capar, xa non cho compraban. Entonces capábanos, e claro, ao estar capado, comprabancho de mellor gana. E despois había moitas familias que incluso mataban, xa chegando marzo, un arrimote que lle chamaban, que era un porco que se compraba despois máis pequeno. O día da matanza xuntábanse 9 ou 10 homes ou 12, ali do pueblo que se axudaban uns aos outros. Era tamén un ritual, case un día de festa, non? Porque ese día non se traballaba na terra, ni na leira, ni nada. O sea, que se dedicaba únicamente á matanza. Era moi curioso a forma de sujetar, porque as patas de atrás cruzábanas. Viña o matachín, como lle chamaban. Voucho matar mañá ás 5, ten todo preparado. Unha vez feito eso, o porco viña a segunda parte, que era chamuscalo, que quitarlle o pelo. Había que ter 2 potas grandes de agua fervendo, que era como os pelaban, e había que ter todo listo, e a copiña do licor ali po señor, que tamén se lle daba a copa, así que mataba o animal. E depois volvíanlle dar a volta ao revés, e volvíanlle dar a outra parte. E pois abrían ali, levaban as mulleres as tripas nun carro, iban 10 ou 12 mulleres para lavar as tripas, porque mataban uns 8 marraos, dices. Doa, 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 era costureira, o doa traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Pois a matanza era moi solemne porque se convidaba ao día da matanza aos familiares máis cercanos, máis próximos. Na casa de meus avós facíase unha comida, ou sea, invitábase a familia para que fora a comer, para que fora a axudar e a comer tamén, claro. Cando se mataba o porco, dábase unha parte do porco que fora importante, non calquer parte, senón unha parte boa. Sí, aos amigos, e despois eles tamén, cando mataban, levaban nos a noso algo. Un cachiño de raxo, un cachiño de fígado. E algúns daban o cura tamén, uns sí, outros non, outros repartían a outro amigo ou familiares que non mataban o porco, eso sí. Acórdame que decían que lle levaban ao médico un raso. E o cura outro raso, creo que era así. Sí, unha morcilla desas e un cacho de lombo. Ainda hoxe se tal, unha amistad que ten, unha cosa calquera.
Unha persona, nos levámoslle un cacho de fígado e un cacho do lomo, do raxo, aunque nos fixo un gran favor. Non era abogado, pero fixonos un gran favor. E levámoslle sempre. Podían ter feito un favor, entón se correspondía con un cacho da matarza do porco. Moito levámoslle a Juárez Civil e ao médico. Aqueles tempos levámoslle ao médico. A can se iba a dar? O médico, mas o cura. Agora o cura en moitas casas comía sempre o solomillo. Pero na miña casa eso non se practicou nunca. A mellor tallada que era po matachín, po que mataba o porco. Sí. Ao mellor o que che veo contar do porco, así tamén lle dabas un cacho de raxo. Pero por regla general todos tiñan porco. Non necesitaban. Doa, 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 era costureira, o levaba a traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. E partían os porcos e salábanse. Salábase o home, pero sempre estaba pendiente a muller, do baño donde se salaba, porque a muller, para saber onde estaba, como quedaba a carne, porque era despois a que utilizaba, a que a iba regulando todo o ano. Salábano con sal e metíano no baño, chamábamoslo baño. Era como un caixón grande de madeira que ali jardabas a carne do porco, chea de sal. Se facía nordés, dicía o señor, leva unha saladura preciosa. Este porco vai saber o xamón a gloria, porque leva moi boa saladura. Non lle gustaba nada cando había neblina. Entonces dicía que a carne non iba ben en condicións no sal. E sacábase ya, lavábase as tripas, preparábase todo eso. Guardabas a sangre e á noite facíanse as morcillas. Nos, ali na nosa aldea, facíamos os chorizos de cebola e os de carne. Aproveitabas o sangre para despois facelo sarrabullo. Chamábamoslo sarrabullo, era a sangre cocida con uvas pasas mezcladas. E comíamos o que nos gustaba moito, e azúcar. Cebola, cabazo e os desperdicios das carnes que non eran tan boas, tan finas, que estaban un pouco máis sangradas e máis grasas. Sacaba esa sangre para facer as morcillas, que estaba que arremexer para que non se callara. E despois carneábase, troceábase. Había que nos poñían manteca, outros poñíanos en aceite. Eso era... As morcillas había que nos facía moi ricas. Esa sí que era un postre, que hasta que duraban comíanse de postre, porque botaban azúcar, piñóns, uvas pasas, unha serie de... facían un eso que estaban riquísimas. Os chicharrós que chamaban das tripas, que eran menudiños, eses poñíanos con patacas, facían os cachelos, e facíanos como un refrito por riba con eses chicharrós. E os outros estaban ali, comíase por moito tempo, porque non había frigoríficos. Os xamóns vendíanse, curábanos, e despois vendíanos porque, hombre, non había cuartos, había que facelos como se podía. Vendíamos os xamóns para comprar a cría para o ano. Depois ao ano volvíase matar o cerdo e volvíase a fazer a mismo. E facíase ese día da matanza, pois facíase unha festa, había cocido, callos, a mamá sempre facía leche frita. Doa, doa, e doa, doa, a tía Mari se quedaba na casa, cuidaba de todos, iba as patacas, doa, doa, e doa, doa. Aquel día, que se facía aquel día? Pois ese día facíase tamén un caldo, facíase un guiso de arroz ou de fideu, con carne xa nova aínda, desa que estaba aínda sin salar. O corazón, o fígado, pulmón e todas esas partes. Facíase un guiso con arroz e todas esas partes. E se invitaba a amigos ou familiares a comer. Ese día era un día de festa. Esa é unha parte. E depois a parte estaba a outra, do rixó, que se facía aos 8 días.
Tamén, Sí, tamén, eran día os de 2 días Rixóns que se tamén. facían na matanza Sí, do que os porco. rixóns ainda se tardaban tamén 8 días, polo menos, Sí, por aí. en facer O día da fijadeira, mela dos rixóns. a mala dos rixóns, sí. E despois, cando era pola Pascua, tamén enchían o estómago do porco, porque tamén o lavabas moi ben lavado. E aproveitábase, salábase, para despois o día da Pascua, bueno, o víspera ou antevíspera, tamén se enchía, como se enchen as chourizas, se enchían ese, chamaban o bandullo. Recendía aquela costilla, aquelas patacas, e facías unha sopa ben feita, de polo. Bueno, comíamos de maravilla. E entón, si aquel día xa se foían as fillós e xa era a festa grande. Pois era a familia inteira, os irmáns, os pais, toda, xuntábanse en cada casa e facían os rixóns. Era unha festa tremenda. Unha festa que casi sempre terminaba non en navalladas, pero en berros, porque se bebía viño a montóns, caña. Había ali un que lle chamaban o Francisco de Balaires, pero ixe botaban a freba grandísimo así nas brasas, e moito lle gustaba, dispor vivía moito, ás veces emborrachábase, pero era moi bon home. E despois, ao acabar, todo o mundo farto, salían os das partillas, as cousas das partillas, e terminaba casi sempre despois da partida, incluso os vellos enzarzábanse con das partillas. Todos cantando e beilábamos, recarai. Doa, doa,